O Colexio de Rubiáns celebrará este mes de marzo o mes da muller. Ao longo destes días desenvolverá no centro diferentes actividades para concienciar aos máis pequenos na igualdade de xénero. Hoxe tivo lugar a primeira actuación co espectáculo de maxia A igualdade non ten truco. Pois é unha actividade, creemos que un pouco diferente, que se trae aos centros, que é sobre un espectáculo de maxia, titúlase A igualdade non ten truco, é un pouco para fomentar a igualdade, tamén traer aos centros, é unha profesión como de mago que é pois preferentemente de homes, non? Pois traer, intentar que os nenos vexan tamén que tamén hai magas. Entonces trátase dunha parella, un mago e unha maga, que durante 50 minutos vanlle facer trucos de maxia, que van a interactuar un pouco tamén cos rapaces e rapazas. O obxectivo destas actividades é educar os nenos e nenas na igualdade de oportunidades. Principalmente promover a igualdade de xénero, a igualdade nos ámbitos das profesións, como é, por exemplo, con este exemplo do mago e da maga, intentar educar os nenos, pois, efectivamente, na igualdade, que entendan que todos podemos facer as mesmas profesións, todos e todas, e que todos e todas temos que ter as mesmas oportunidades, obviamente. Estas actividades englóbanse dentro do proxecto do centro Donas de Sí, un programa para fomentar a igualdade e que ten como temática principal o mundo do cine. Principalmente traballaremos a igualdade no cine, que é o proxecto que levamos a cabo anual. Entonces, neste segundo trimestre vamos a traballar o papel da muller no cine, que, bueno, cada clase encárgase de traballar pois ou unha actriz, ou unha produtora, unha directora de cine, e despois faremos ao final de trimestre pois unha pequena exposición polas aulas. Nas actividades participa todo o alumnado do centro. Nas vindeiras datas o colexio continuará co seu programa organizando diferentes charlas e traballos nas aulas. A seguinte visita será a da actriz Isabel Blanco.